200 persoas sumáronse aos campeonatos de cartas do Liceo Marítimo de Ribeira, se se coñecen os gañadores do tute, dominó, manilla e escoba. O Liceo Marítimo de Ribeira segue a impulsar os seus xa habituais torneos de cartas, xogos tradicionais que seguen a ser o entretenimento diario de moitas persoas. A entidade aposta polo verán para desenvolver estes torneos que ano a ano contan cun gran número de participantes. Participaron sobre 100 parellas, máis ou menos, alrededor de 100 parellas. Comezou en xuño, nada, rematou ahora onte, entregaron os premios a das diferentes, bueno, competicións que hubo, e nada, entregaron os premios e hubo un picoteo para todos os participantes. Houbo variedade, en dominó venceu a parella formada por Manuel San Pedro e Enrique Moraña. Parella que tamén foi a segunda en tute, xogo no que os primeiros clasificados foron Benito Calvo e José Pérez Mariscal. En la escoba os mellores foron Manuel Lijó e Paquito Ubiña, que venceron a Lisardo López e José Campaña. Xogos nos que ás veces tamén hai competitividade. Sempre hai alguén que algunhas riñas, pero bueno, ben, lévanse ben, son xente que a maioría compite todos os días entre eles. Os vencedores recibiron diferentes premios doados por diversos locais comerciais de Ribeira. Entregáronse varias olas a presión, cubertería, bandexas... Campeonatos que un ano máis conseguiron atraer a un gran número de xogadores. A verdade que o Concello mostrase colaborativo con nós, a xente mostra interés. Xa que todo mundo que o desexe pode participar nos campeonatos. Algúns sí había, pero bueno, a maioría eran socios do Liceo e algúns fixéronse socios a raíz do campeonato. As cartas foron onde máis participación se registrou, aínda que o dominó tamén tivo xogadores. A maioría participan en todo, menos en dominó, nas cartas participan en todo. Agora os participantes teñen case un ano para ir pulindo a súa técnica, xa que a vindeira edición destes torneos desenvolveránse a partir do xuño que ven.